Cheguei á parte de arriba do último puente. Ai, que luz. E tamén ten escaleras para baixo, Pódese bañar un aí. Ás veces hai que moverse e descubrir. Hai cristales, coidado. Pode baixar, hai escaleiras para baixo tamén. E por aquí? Oh, madre mía, se sigue. Que pasa? Ven todo o mundo aquí a beber agua ou... Madre mía, non sabía que isto era tan largo. Vamos a ver que temos aquí. Para sentarse aquí, todo chupi. Isto supoño que pretenderon ser uns baños, que xa non están. Hostias, ten mirador. Mira, os sitios bonitos están abandonados. E sigue. A ver. Que eu creo que os turistas somos moi cómodos, Porque este é un sitio ideal. E mira, está abandonado. A xente non lle gusta explorar. Veñen á República Dominicana a tumbarse. Mira que maravilla. Que maravilla, que vistas, que vistas. Jolín. Bueno, pues nada. Vamos allá. Non sei por que o deixaron así deteriorarse. Sigue, pero xa non vou seguir máis, Creo eu. A ver. Que pon aquí? Ojo. Hai cámara.
Ojo, hay cámara. Madre mía, esto sigue. E por aquí tamén se baixa, pero mira como está chea de plásticos. Porque aquí sí que se podían bañar, eh? Mira, está chea de plásticos, jolín. Joder, ainda sigue. Madre mía. Joder.